Aquí no Cole do Courel, o transporte escolar desde hai máis de 30 anos facémolo os taxistas locais. Agora as carreteiras son ruíns e eso, pero hai 30 anos pois todavía eran peores, había moitas sin asfaltar, non era posible organizar un transporte en buses, entón recurriron daquela aos taxistas. Desde aquela véñense renovando eses contratos. Bueno, pois estamos na parroquia da Luaña, pertencente ao Concello de Brión. Pouco a pouco os nenos foron indo a menos e entonces a escola, pois este verán, decidiron pechala, tiñan 5 matrículas. O ratio estaba en 6, entonces decidiron pechala, non tuveron en conta nin o contexto sanitario, nin realmente o que significa unha escola no rural. Atopámonos en Mazaricos, é un concello moi grande en extensión, habitantes non chegamos aos 4.000. Así como o transporte escolar para liñas regulares e para o ensino obligatorio pois está cuberto e funciona moi ben. O que temos a eiva pois é no transporte con ensino para o ensino non obligatorio. Non existe liña de bus posobrigatorio, teñen unha xornada de 9 horas tranquilamente. Eu non percibo que se fomente o rural, como si queda moi bonito nun spot televisivo, nun spot tal, non, pero que se está fomentando é que te marches do rural, non? Porque non hai ningún tipo de servicios, non hai ningún tipo bueno, as cousas que hai están postas desde hai moitísimos anos, están completamente, o mantenimento non existe. Somos poucos, pasa que bastante activos, entón, pois a mellor oise bastante, pero poucos somos porque non hai poboación. Aquí no Cole do Courel, o transporte escolar desde hai máis de 30 anos facémolo os taxistas locais. Véñense renovando eses contratos sin concurso público. Agora a lei, polo visto, obriga a Xunta a finalmente licitalo públicamente. Todos de acordo, non? O tema é que organizaron todos os colexios que queren, que son 240 e pico os colexios que entran agora, os que siguen dependendo da Consellería de Educación. E organizáronos en lotes. Por exemplo, este noso colexio pois agora vai nun lote con outros 5 concellos, Monforte, Bóveda, Pobra do Brollón, O Incio e Ribas de Sil. E hai que ter pois 10 microbuses e 4 furgonetas de 9 plazas e desde logo así non podemos optar, nós si poderíamos optar se fora o noso lote escindido, a parte, un lote único, o Cole do Courel. Entón aí pois poderíamos montar unha UTE e optar, pero con todo o lote tal como está, non. E é o que pedimos a este concello, este colexio, ten unhas rutas especiales, digamos, porque hai unhas condicións xeográficas, orográficas, de clima e tal, diferentes, unha dispersión de población e pensamos que tal como está, pensámoslo e pensa toda a comunidade educativa, que o sistema de transporte tal como está organizado, pois que funciona ben e que é adecuado para as carreteiras, os microbuses non entrarían nos pueblos, terían que baixar os nenos ás paradas nas carreteiras, ir os nenos ao encontro do autobús, en vez de recollelos na casa, como se fai agora na maioría dos casos. A idea era pedir que se declarara isto un lote único, para que poidéramos efectivamente optar, que se manteña a calidade do servicio con vehículos de hasta 9 plazas e as mesmas rutas que había, 6 rutas que eles queren reducir, agora a idea co novo plan é concentrar rutas, por exemplo, as dúas de arriba de Romeor e de Pedrafita, métenas todo nun microbús, os de Romeor fan pois como 20 extra. Teñen que vir aquí a Seoane e ainda van a 10 km a Pedrafita a buscar aos outros e volver aquí outra vez para o colexio. Pois mira, os que fan sobre 12 km ao mellor tardan 15 minutos, ou 20 como moito, e agora non lles vai chegar unha hora. Está diseñado á carta, ao gusto do adxudicatario principal, non? Por exemplo, este lote do que vos falo, que vai o Courel, o Incio, o Brollón, o Bóveda e tal,
son estes concellos do sur de Lugo, todos rurales, pequenos, pero meteron neste lote un concello de Monforte, un solo, o colexio de referencia dese lote. Entón, a empresa que teña a base máis cerca de ese colexio ten preferencia neste lote. E ven sendo que para coller aquí o servicio aquí, pois priman que a empresa este en Monforte. Son os postos de traballo que son importantes para unha zona rural e están primando con fondos, financiado con fondos FEDER, que se supón que son para compensar a desigualdade das zonas máis desfavorecidas, e están usando para discriminarnos máis, para darlle preferentemente o chollo a unha empresa de fora. Din de fora, bueno, para nós Monforte é de fora, non? Se o estamos facendo nós, que somos de aquí. O 20% dos nenos do cole, os seus pais traballan no transporte escolar, é un porcentaxe moi alto, somos pouquiños, pero son 7 nenos. Entón, bueno, pois sí sería un golpe duro para o cole se esas familias ao final deciden marchar do Caurel. No meu caso, polo menos, eu dependo do transporte escolar, non? Pois algo traballas como taxi, pero moi pouco, con eso non manterías, nin pago o coche, nin pago autónomos, nin nada, non me daría para vivir. Entón, supoño que se nos quitan isto, moitos pensaremos en cambiar de chollo ou cambiar de localidade. Estamos na parroquia da Luaña, pertencente ao concello de Brión. A escola debe de ter sobre uns 80 e pico anos, ou polo menos ese é o que está documentado, aínda que creemos que pode ser máis antigua, que ao mellor podía chegar aos 100 anos. Foi construída polos propios veciños, porque, bueno, antes había moitos nenos, entonces casi pois eso, en varios sitios, de feito en esta parroquia había outra escola máis. Pouco a pouco os nenos foron indo a menos e entonces a escola, pois este verán, decidiron pechala. E cada vez que baixaba o ratio de nenos, a ver, os propios pais estaban dicindo, falaban ca profesora e dicían, este ano hai poucos nenos, este ano tal, porque cada vez que viña o inspector e se baixa a matrícula, pois igual hai que pechar, sempre estábamos na corda floxa, porque, bueno, é o que falábamos, son, bueno, espazos que non queren manter, entonces sempre estábamos ca amenaza de peche. Nós non estuvemos de acordo en ningún momento, desde que soubemos da intención de peche, nos intentamos movilizacións, intentamos facer entrar en razón a administración. O único que conseguimos foron portas pechadas e que ninguén nos escoitase. Evidentemente, a contestación do Valador do Pobo, que administrativamente estaba ben feito o peche, dá certamente a imaxe de que o que importa é a economía, o que importa realmente son os números. E, eso tentamos mobilizarnos, tentamos que non pechara, pero non o conseguimos. Este concello tiña a sorte de ter 3 unitarias, 2 delas siguen abertas, e entre unha unitaria e un cole grande de casi 500 ou de 500 matrículas, nos consideramos que o mellor era continuar co que nos decidíramos e seguir na unitaria. E, sabemos que a moita xente lle sorprendeu, porque nos preguntou se sabíamos os quilómetros que facíamos. Se eu houbera decidido que o meu neno fose ao CEIP de Brión, ao colexio grande, pois o meu neno, pola distancia ao cole, tería dereito tanto a comedor como a autobús. Eu, ao escoller a unitaria, pese a ser máis quilómetros os que teño que facer, o meu neno non ten nin dereito nin a comedor nin a autobús, porque as unitarias non se contempla ese tipo de axudas. Para manter a calidade educativa que eu considero que ten unha unitaria, teño que facer un esforzo económico e un esforzo de conciliación maior que levando a outro cole. En ningún momento se prima as matrículas nas escolas unitarias. Me imagino que deben de ser caras, que non debe de resultar ter
5 nenos, 6 nenos, 12 nenos en unha unitaria, que será máis barato telos en un colexio público, donde xa tes os recursos, xa tes os profesores. Atopámonos en Mazaricos, aquí donde é o centro, o sea, Mazaricos a Picota, que é o centro de Mazaricos. É un concello moi grande en extensión, habitantes non chegamos aos 4.000, non? Está baixando a poboación. En referente ao ensino, hai 3 centros escolares ubicados en San Cosme de Antes, en Pino de Val, e aquí na Picota, en Mazaricos. Este é un CPI, o de aquí da Picota de Mazaricos, e os outros son CEIP. Aquí, en referente ao transporte escolar, así como o transporte escolar para liñas regulares e para o ensino obligatorio, pois está coberto e funciona moi ben. O que temos a eiva, pois é no transporte con ensino para o ensino non obligatorio, non? Porque aquí ensino posobligatorio non temos. O alumnado da zona desplázase a todos os concellos da volta, sexa Santa Comba, sexa Cee, sexa Noia. É unha liña de bus regular, non existe liña de bus posobrigatorio, e entonces co que nos atopamos é que o autobús para Cee e para Santa Comba sae daqui, deste punto, 7 menos 20 da mañán. Un recorrido que de aquí a Cee son 20 minutos, pois o autobús levalle máis tempo, porque claro, desvíase para as paradas habituais, pero o principal problema é que o alumnado queda en Cee na parada do bus, o sea, a intemperie, porque os institutos da hora que les chegan non están abertos. O alumnado non é daqui destas casas da beira. O alumnado é que ao mellor estamos falando que igual se ten que levantar ás 6 da mañán das súas casas ou antes para estar aquí para ir a unha xornada escolar. E cando volve, hai que ter en conta que antes das 4 da tarde non volven tampouco, porque estamos nas mesmas. Teñen unha xornada de 9 horas tranquilamente, unha xornada sumándolle o autobús, mas despois chega a ti a casa e fai as tarefas que tes que facer, non? Así tal. Tampouco non quere dicir que tampouco non está subvencionado polos concellos. Houbo anos que había unha liña de bus que iba, pois sí, para Santa Comba, polas aldeas, e bueno, non era unha solución, pero era algo solucionaba, tendo en conta que tamén Santa Comba é cabeceira de comarca. Dende Pino de Val, que a xente que vai a Noia colle o bus en Pino de Val, pois máis do mismo. A mí faime moita gracia porque esa mesma problemática había no ano 86, cando eu me fun a estudiar a Zaragoza, porque non había maneira humana de que eu pudera ir estudiar. O sea, a un alumno de Mazaricos é moito máis difícil estudar que un alumno de Santiago, por exemplo. Entonces, isto de masificar todo nas grandes cidades, de globalizar todo, de centralizar todo, o que está levando é a unha morte e un desaparecemento do rural. Eu penso que a educación no rural sería a educación que debemos de dar aos nosos fillos e ás nosas fillas en todo momento e sobre todo agora. Isto que hai no rural de aínda mirar polo veciño, de atender, do compañeirismo, todo eso se crea, todo eso se fomenta, pero que ao mesmo tempo deberes ensinar a apreciar o entorno, a coidar o entorno e a ver de onde saen as cousas, non? Que a vaca que temos aquí non dá o leite con Nesquí, non? Que hai un proceso. Os alumnos de Mazaricos, eso sí que o saben, non? Sí que saben, e saben o que é o valor do esforzo, e saben o que, claro, por eso se levantan ás 6 da mañán para ir ao instituto, porque nas súas casas tamén se levantan para ir a musir as vacas, sabes? Ten moitísimas cousas boas e tamén ten algunha mala. Por exemplo, a maioría dos nenos do Courel, pois na súa aldea están solos. Teñen o cole como un centro de reunión, onde ven a outros nenos da súa idade e tal, pero quitando un par de aldeas, ou quitando as familias en que hai irmãos, pois a gran maioría dos nenos están solos. No rural hai unha fenda digital que para nada é factible un ensino en liña,
que trae unha fenda emocional para o alumnado increíble, e voltamos ao mismo, voltamos á desigualdade. A desigualdade que hai entre os alumnos do rural e os alumnos dos centros máis urbanos. Home, si, os coles de rural, os coles pequeniños, teñen, eu creo que unha calidade de ensino que moi poucos coles de cidade poden ter, non? O sea, está claro, é outro tipo de convivencia, non? É un cole familiar, o sea, coñécense todos os nenos, os nomes de todas as familias. Hai realmente ese espírito de comunidade, non? Uns miran polos outros, uns van aprendendo, xa aprenden os pequenos dos maiores, teñen outra máis parecido a como funcionaban as escolas unitarias antes. Hai pais que pensan que eso perxudica a calidade do ensino porque non lle estás enseñando exactamente os contidos adecuados á súa idade, pero compensa con outras, con eso, ca convivencia. E que un neno maior lle axude e acompañe o pequeno no proceso educativo, creo que é importantísimo, non? E iso o que pode facer é cidadáns que despois traballen cooperativamente para defender os seus dereitos, eu creo. Eu creo que as unitarias son as grandes desconocidas. A xente pensa que nas unitarias, que nas escolas rurales, xa non só educativamente, senón a mellor os recursos que se podan ter son menores, e é todo o contrario. En esta escola os nenos tiñan completamente de todo, tiñan TICs, tiñan a súa pantalla digital, tiñan o seu propio ordenador onde eles podían ter informática. Traballas en grupo, tes moito máis contacto con a natureza. Entón salen moito ao souto a facer clases ou fan traballos de... Teñen un clube de ciencias, fan traballos de fototrampeo, de estudios de animais, de por onde se moven, de estudar os excrementos, de mil cousas sobre as orquídeas. Pois eso, teñen de todo, non son como os nenos das cidades, pero faltaba realmente o máis importante, que é o contacto social cos seus amigos. Entonces, nós queríamos que o sufrisen o menos posible, por iso decidimos ir a unha unitaria. A pesar de eso, os nenos costoulle aceptar que non estaban na súa casa. Eles, pois eso, para eles o seu cole era este, pero sempre había un pero, sempre que lle preguntaba sempre había un pero. Ahora mesmo están completamente adaptados, porque eso, bueno, a unitaria segue sendo a unitaria, ainda que ten máis nenos, e eso ao final os beneficia, porque, bueno, a interacción social aumenta e, bueno, ao final, canto máis nenos hai máis aprenden os nenos. As administracións que os seus números que o fan en base a resultados económicos, que os números non lle dan e que non lle parece rentable. Pero sí que pensamos que é como a pescadilla que se morde a cola. Se ti non tes un servizo, non te podes asentar no rural. O que estamos fomentando é que a xente se vaia. O deseño do plan de transporte, por exemplo, non o fixo a Xunta xa directamente, senón que o encargou a unha empresa externa, non? Entón, Google Maps, miran daqui a aquí, tantos minutos, pum, meten bus sin pensar sin saber como é unha aldea, nin onde vai ter que revolver o bus, nin concibes o servicio como un custo, non? Como algo que costa tanto e entón tens que calcular a rendabilidade en función de a cuánta xente lle vai tal, e esa lógica así de números e tal, pois que non se pode aplicar nestes casos. A xente do rural ten tanto dereito aos servicios como os sitios onde están acumulada máis xente, e non se pode andar coa excusa do que costan os servicios e andar rateando neles. Unha cousa é a imaxe que nos dan os medios de comunicación e os políticos do que é vivir no rural, e as políticas de Ruralízate, que son moi bonitas, en papel todas, e outra cousa é a realidade, non? Logo vives no rural e está claro que hai cousas que si che compensan, por iso estás aquí, pero si hai moitos servicios que non temos ou son deficientes, que non temos por que telos así, porque somos cidadáns de primeira, igual que os que viven nas cidades, non? Sabemos que é un esforzo de conciliación, é un esforzo económico pola nosa parte, pero nós conocemos a unitaria, conocemos o valor da educación da unitaria, que económicamente non é rentable, as 4 persoas que viven no rural, os impostos que se podan coller desa xente, pois non chega realmente para manter o rural. Eu creo que todo económico, que realmente, bueno, pois prefieren invertir en zonas onde este máis pobladas, pois e se abandona o rural. Eu creo que realmente non hai ningún tipo de, políticamente, ningún tipo de interés no rural, para nada. E agora, precisamente aquí,
no Courel estamos vendo un dos efectos do que parece, non? Diz, para que vaciar o rural? En cuanto está pasando isto, tamén está unha empresa noruega, Statkraft, unha empresa estatal enerxética minera, montando 3 megaparques aquí alrededor desta zona, 3 megaparques eólicos que van ter un impacto tremendo. Vacías o rural, entón, con un rural sin habitantes que se opoñan, pois tes campo libre para extracción, parques eólicos, embalses, primeiro a reducción de servicios e despois a invasión de megaestruturas piratas. Home, pois eu a Xunta, pois lle diría que a mellor teñen que deixar de que consulten a xente, non? Para tomar decisións. O sea, non se poden facer desde un despacho, non? É que poden consultar aos pais, poden consultar aos mestres, non? Poden consultar a Asociación de AMPAs Galegas, de FAPACEL, o sea, que consulten a xente que vivimos no rural cuáles son as nosas necesidades. Pero, bueno, da igual o que digamos, aí están con outra finalidade. Entón, pues, todo isto queda en caixos aí, sin nada máis. As reivindicacións no rural son complicadas. Hai pouca xente nova, hai pouca xente que quere realmente no rural e eu creo que a xente máis maior igual está moi cansada de sempre estar pelexando e nunca conseguir nada. Entonces, sí que é verdad que nos vimos un pouco solos. Non temos con quen falar. Con quen estades negociando? Pois non sabemos, falamos co delegado, falamos coa técnica, falamos con tal, pero non temos un interlocutor fixo, nin hai unha mesa de negociación, nin nada polo estilo. Nos están dicindo, sí, está todo parado e agora vaise mirar, e cando, un pouco desconfiado, o Concello desde ese momento dixo a min o conselleiro doume esta palabra, e eu vou confiar nela, e deixou de apoiar, e nese momento plantexouse a división un pouco, non? Entón, pois, hai xente que xa non apoia seguir. Hasta aquel momento as reivindicacións eran masivas, non? Eran, bueno, unánimes. E agora, neste momento, pois, nos acabamos de xuntarnos ca AMPA de Bamonde, ca de Navia de Suarna e ca de Baralla, non? Que son así as 4 AMPAs que ahora mismo estamos aquí nun momento reivindicando os nosos servizos. Non é que sea o Courel, é que en todos os coles do rural, si supoño que vas ao que vayas, en todos hai deficiencias, en todos hai cousas que mellorar, e sempre nos están quitando servicios, entón chega un momento que a xente estamos como fartas, acabou, non podemos perder máis servicios no rural, non? Somos poucos, pasa que bastante activos, entón, pois a mellor oise bastante, pero poucos somos porque non hai poboación, moita poboación, claro. Si desde o propio rural non loitamos polo rural, tampouco vamos a conseguir nada.